Todos se descalzan ante o rei. O rei só se descalza ante os seus antepasados. Toda a linguaxe esconde, no fondo, un sistema de poder. Contemplamos o emblema dunha espada. Se o león non ten intención de atacar, tampouco che ensinará os dentes, reza un proverbio do Sacán. Cando eles falan de ouro, non falan dun ouro material, senón de algo que lles poñen en comunicación coa divinidade. O ouro para eles son anacos de sol. Realmente eles o que fan é, como todos os povos do mundo, tratar de alimentar a súa realidade e a súa cohesión precisamente na cultura tradicional. Son máis de 120 estados tradicionais recoñecidos polas repúblicas de Ghana e Costa de Marfil e teñen en común o ouro, por suposto, a lingua e moitas crenzas e formas políticas. Todos eles son monarquías. Na cultura do Sacán, o cangrexo é un animal sen cabeza. Só corpo e patas. E o porco espiño, símbolo de Ghana e invencible, capaz de lanzar as púas. Hai unha figura moi interesante que se chama Nancy, que é a araña. A araña é o ser dos enganos. Ademais, como se fora a dona do World Wide Web, ten a tea da información. Tamén é o protagonista dunha serie de contos folclóricos Sacán, porque os Sacán non só son un pobo notable desde o punto de vista material, senón tamén desde o punto de vista literario. E iso que os Sacán non escribían. A lingua do Sacán, que durante casi toda a súa historia non tiveron escrita, transmútase nun linguaxe visual que percorre toda esta exposición. Así que vemos todo aquí cargado de símbolos. Este é Ketepa. Representa a boa cama dun matrimonio, simboliza o mantemento da armonía, a unidade e o entendemento. E aí está. Sen escrita, con estes símbolos en ouro pasaban o coñecemento de xeración en xeración. O ouro ten unha característica que é a intemporalidade. O ouro apareceu cando empezou a chover a cachón nos ríos e salían fragmentiños, eles empezaron a peneirar os ríos e a traballar ese ouro, despois apareceron as minas e, por último, apareceron as colonias occidentais. Por iso atopamos en ouro africano un avión que nos lembra un avión de cine clásico. Os Sacán son un pobo contemporáneo. Os reis son reis con un poder real, pero tamén con unha vida contemporánea paralela, non? Hai algún rei que é licenciado en Dereito no Reino Unido. O valor material que lle damos ao ouro non é nin o que lle dan ao Sacán, que teñen por el unha veneración espiritual. Estas pezas de ouro prospectorais teñen un nome: discos de alma. Bueno, pois agora poñemos o foco na semana, a semana no foco. Moito se falou dos pantanos da xeografía peninsular. E máis aló da península, outra relación ca auga se lle presentou a unha raíña na República de Cabo Verde. Futuros que responden en portugués. Pingas
de forte esperanza. Nun mundo en plena busca do equilibrio, nun presente que parece perdido nos extremos. E pensando como a Indoñana, ¿qué pasos poderemos ir dando?